festa, que nos permitan a todos contar cun espazo cultural para Gondomar e para o Val Miñor. Nós temos vocación comarcal ante todo en estas condicións que creo que pode dar moitos froitos cara adiante e sobre todo que pode facer que a organización dos socios do Instituto e sobre todo as seccións que traballan en cada... A súa labor incansable a prol da cultura galega e pola defensa do noso patrimonio e da identidade do noso país. O IEN inicia a súa andaina precisamente aquí, en Gondomar, o 27 de outubro de 1999. O eixo principal de actuación do IEN é o estudo, divulgación, protección e posta en valor de todo referente ao patrimonio natural, histórico, artístico, etnográfico, lingüístico, etc., dos 3 concellos do Val Miñor. Defende, ademais, dende unha perspectiva humanista e universalista, a salvagarda e promoción da nosa identidade, do noso idioma e da nosa cultura. Dentro das actividades máis representativas desenvolvidas polo IEN está as tertulias do IEN, que teñen lugar o primeiro venres de cada mes, de novembro a xuño, ás 8:30 da tarde, no Pazo da Escola, tertulias polas que pasaron unha galería de personaxes das artes, das letras e das ciencias, do campo das humanidades, do mundo da empresa, invitados e invitadas que nunhas ocasións expuxéronnos parte da súa vida e obra, noutras ofrecéronnos a súa visión sobre determinados temas da sociedade actual e outras veces explicáronnos de xeito moi didáctico aspectos científicos de gran interese. Do ponente, o autor en este caso, unha disertación na que el ten total liberdade, como sempre, para decir o que considere oportuno, e un debate final. Aquí ninguén é inocente, todo o mundo sabe onde lle apretan as cousas e iso reflítese. Porque estamos claramente comprometidos na construción dunha sociedade civil máis culta, máis segura do seu e que sexa capaz de xenerar... De romper un silencio absolutamente inexplicable e cómplice por parte da prensa en torno a realmente en que consiste a ameaza que supón Reganosa no medio e medio dunha ría tan pequena como a... De cara da hora en diante, incluso chegando a tocar temas de conservación ambiental. Nos denegaron calquer tipo de axuda porque todo eso tiña que leválo a cabo a Consellería de Pesca, non? Era a revolta dos mariñeiros do Potencia e ian coller as armas, poñense a cantar chararán, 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 tan, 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 como os comunistas encabronaban, non? E daban unha hostia, fillos de papá, sabes? Eu viñen a unha tertulia. A mí non dixeron nada dun monólogo. Hai que ir facendo outros procesos un pouco máis intensos e un pouco máis profundos que nos leven a ver. Iso foi a miña tese doctoral e todo isto foi para decir que non era esta, senón que é un pouco... Que pareza unha cousa que é de ciencia ficción. Isto para os nenos é unha cousa sempre bonita e interesante. Se credes despois... Antes de ampliarse a 200 millas a soberanía económica, o Gran Sol era un mar galego. Pero, dito todo isto, volveu do principio das presentación. O meu amigo Carlos fixo aquí algunhas referencias aos que estiveran aquí, aos que levaron premios. Bueno, xa que sale eso, a ver se isto é un mérito para levar un premio no futuro. Eu celebro que teñades tan bo ollo e que aquí veña xente tan importante. É un traballo inxente para que logo non se poida recoller polo menos a experiencia en disco e poder tela como referencia, non? Pero, en fin, así son as cousas. Unha casiña branca
Outra das propostas do IEN, queremos tanto os libros nas bibliotecas dos concellos do Val e na librería Libraida, preséntanse e coméntanse libros de diferentes autores. Tamén publicacións propias ou reedición de estudios parciais ou xenéricos sobre o Val Miñor, sirva de exemplo de estudos sobre o Paleolítico en homenaxe a Xosé María Álvarez Blázquez ou Talasfonenia da costa sur de Galicia de Xosé Luis Pereira. Na noite do futuro, disparui Vigo Besteiro, deixándonos todo, Martín Codas e foi no Heraldo Gallego de 1876. Jornadas, congresos, ciclos de conferencias. Queria agradecer ao Instituto Migliorano o convite que me dirigiu para estar aqui e que é um convite muito honroso. A maçã da arqueologia, do património, hai que achegala á cidadanía. Nós aquí no Val Miñor e no Baixo Miño non temos unha maçã, temos unha sandía de 14 kilos, temos unha horta de maçãs entera. Eu creo que nación quere decir un pobo con dereitos. Entón a mí non me dá igual como se lle chama a Galicia. Os estatutos de autonomía respetamos sistemáticamente o marco constitucional. Si as cicatrices do pasado conflictivo fascista están tan cicatrizadas. E arriba, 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 e arriba non podo máis, e arriba, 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 e arriba non podo máis. Non poden os meus suspiros alcanzar os vosos raíces. Ai, alá, la, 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 la. Ai, lera, e o pandeiro toca ben, as ferriñas danlle son, e o pandeiro toca ben, e as ferriñas danlle son, e as rapazas que o tocan, e elas de salvación son. Ai, alá, la, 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 la. Ai, lera, ai, alá, canta tú, cantaría eu, e iremos los dos cantando. Arqueolóxica efectuada na Chan do Cereixo, financiada pola Fundación Pedro Barrio de la Maza, e os resultados preliminares pois xa permitiron identificar diferentes momentos de utilización deste excepcional espacio natural durante a prehistoria, coa aparición de cerámica, o descubrimento do primeiro petroglifo coñecido na Chan do Cereixo e diferentes achádegos de ferramentas paleolíticas de máis de 300.000 anos de antigüedade. Organizáronse tamén visitas para explicar estas intervencións arqueolóxicas. En memoria do xornalista e amigo Nano Cambeiro, un dos principais fundadores, animadores e directivos do Instituto, que fundou e dirixiu unha publicación mensual en lingua galega, o Miñor. Fernando Casase, o autor da peza escultórica Foque Instituto premio este certamen, un premio establecido para premiar colaboracións xornalísticas en galego referidas ao Val Miñor, recoñecendo achegas que dende o xornalismo se poidan facer en prol da valoración do patrimonio natural e cultural da nosa comarca.
Floriano Taibo de poesía, en colaboración coa entidade local Menor de Morgadáns, certame que destacou pola importante participación, elevada calidade dos traballos. Foi premiado cunha dotación de 3.000 euros, unha escultura conmemorativa realizada polo artista miñorán Fino Lorenzo e a edición da obra nunha colección de poesía do Instituto de Estudios Miñoranos que se denominará Colección Vitoriano Taibo. A estrela tamén do IEN pois son as xeiras onde Xosé Luis Vilar, Eduardo Méndez, Fernando La Huerta, Purificación González, Xosé Ramón García, Antonio Lago, Carlos Meixo, etc. Non sei se me esquezo de alguén, comparten con nós os seus coñecementos, axudándonos a descubrir paraxes encantadores, exuberantes e incluso misteriosos da nosa comarca. Paseannos polo noso entorno, axudándonos a contemplar con novos ollos lugares moi coñecidos para nós. Descúbrennos aspectos xeográficos, biolóxicos, ecolóxicos, históricos e patrimoniais sobre a Serra da Groba. Fannos namorar dos encantadores recunchos da nosa xeografía. Fannos disfrutar coas xeiras náuticas. E consiguen engallolarnos cunha nova visión dos petroglifos con luz artificial rasante en noites escuras de luar ou incluso de treloada. A publicación anual da Revista de Estudios Miñoranos, de carácter divulgativo científico, respondendo aos criterios de actividade do IEN, e que recolle tamén traballos de creación de narradores. Homenaxes como os que se efectuaron a Carlos Casares, a Francisco Fernández del Riego ou os realizados con motivo do Día das Letras Galegas. Gondomar consiguió llegar a ser gran íntimo amigo del rey. Fue un éxito sin igual en la diplomacia europea. Y lo consiguió sin hablar una sola palabra de inglés. Esto debería dar coraje a aquellos que se esfuerzan en aprender inglés. O 16 de outubro do ano 2004, cando se constituiu unha comisión para a realización deste monumento. Aquelo coincidía con un feito que era que no goberno municipal de Baiona estaba en cultura Ana María Rodríguez, que impulsou definitivamente a posibilidade de realizarlo. Sempre tivemos unhas inquietudes ca volta dos 9 que nunca se facía nada, con un feito histórico pois bastante triste que tivemos no noso povo. Era uma maneira também de respeitar os descendentes dos mortos que se quedaram vivos, sofrendo toda esta diáspora mental.
visións dun monumento e encargamos a 9 fotógrafos e fotógrafas do Valmiñor a realización dunha imaxe sobre o monumento que inauguráramos uns meses antes. 9 pintores do Valmiñor para que realizasen 9 cadros sobre este tema. E o terceiro elemento foi a realización dun recital poético con 9 poetas. Orde indesexável que cala a bombardeira e a violencia feroz, cobarde e fría racha a noite. 4, 5, 6 golpes, 7 golpes, son 8 golpes, 9. Quisiera rematar con as fermosas palabras do compañeiro Silverte Manso ante a pregunta de que é para ti o IEN. O IEN é unha fiestra aberta ao futuro. Está no marco físico dunha estrutura que é o Valmiñor, parte da Xanela do edificio que é Galiza. Esta fiestra foi construída por todos os homes e mulleres que puxeron parte do seu traballo, a súa obra, para levantar o edificio maior. Por iso temos no pasado un referente para mellorar o edificio e no futuro o vieiro para chegar á placidez do convivio ao pé dun lar común que nos acolla. Un grupo de xente que traballa para que a nosa terra sexa máis nosa, máis coñecida, máis respetada e valorada por todos. Un espazo de convivencia onde se aprende, se goza e se sofre pensando en que paga a pena loitar pola cultura e o benestar dos que estamos e estarán despois de nós. Unha horta na que estamos a sementar para que a colleita nos dé fartura, non no estómago, senón nas sensacións que temos herdadas dos que en circunstancias máis difíciles loitaron por conquerir unha terra e un país mellor. É un manancial que abrolla para regar esta leira na que vivimos, que é o Valmiñor. Que non nos falte auga nin regueiro que nos guíe. A colleita a ser vizosa. Longa vida o IEN.